Imos comenzar a xornada dedicada ao pensamento crítico que foi promovida pola sección de Ciencia, Natureza e Sociedade do Consello da Cultura Galega. Como vicepresidente do Consello da Cultura e coordinador da sección correspondente, o primeiro que me gustaría decir era, primeiro, darlles a benvida, non? Pero, en segundo lugar, algo que resaltamos sempre, que é a ciencia como unha parte fundamental da cultura. É dicir, a cultura científica, nunha palabra, desde que se fundou esta institución, foi unha parte integrante da mesma. Perdón. É dicir, que hai máis de 33 anos que esta institución está defendendo a ciencia como unha parte da cultura. De todas maneiras, tamén creo que é importante distinguir o que realmente é a cultura científica. Porque moitas veces confúndese cando pretendemos ás veces organizar algún evento como pode ser este ou outro, que cultura científica é todo o relacionado coa ciencia. Por exemplo, o que entendemos como I máis D máis I, moitas veces se di que é cultura científica. E non, é unha parte da cultura científica, é algo relacionado coa cultura científica, pero propiamente a cultura científica non é eso. A cultura científica ten moitos aspectos, eu diría que os máis fundamentais serían os seguintes. En primeiro lugar, o que debe saber o común da xente, non os científicos, o común da xente. Que conxunto de coñecimentos mínimos debe ter unha sociedade para considerarse culta desde o punto de vista da ciencia. En segundo lugar, o dominio de técnicas no sentido de habilidades, reglas, coñecimentos prácticos, etc., para conseguir determinados fins que tamén están relacionados coa ciencia, pero que refírese neste caso o aspecto máis popular ou máis espallado que se pode dar destas técnicas. En terceiro lugar, tamén podese considerar cultura científica o que coñece ou debe coñecer o científico sobre a súa historia, a súa socioloxía, filosofía, economía, psicoloxía, etc. O que se ven chamando a ciencia da ciencia. En cuarto lugar, e aquí xa entraríamos un pouco máis nos obxectivos desta xornada, no que a xente cree sobre a ciencia e a técnica, e as actitudes e valoracións que se derivan destas crenzas. E, finalmente, algo que tamén ten que ver co que aquí imos tratar hoxe, o grado en que prácticas sociais de diferente tipo, económicas, sociais, médicas, comunicativas, deportivas, artísticas, etc., están afectadas pola ciencia e a técnica. Sobre todo, dos dous últimos puntos imos tratar neste momento. Pero tamén creo que é importante, para centrar esta xornada, ter en conta o camiño, os distintos camiños que vou percorrer para ter moi claro que a ciencia debe chegar á sociedade e debe impregnar de algún xeito os costumes, as valoracións, os imaginarios do común dos mortais. Hai un aspecto que xa é importante sinalar, e incluso como galegos creo que ten moita relevancia, que na loita contra o pensamento, vamos chamarlle débil, preguizoso, o pensamento que de alguma maneira non seguía os dictados de científicos, tivo personaxes moi importantes no século XVIII, como foi o padre Feijóo e Sarmiento. Estes dous foron personaxes indiscutibles en España en relación coa defensa dese pensamento crítico que loitaba contra un conxunto de prácticas e vivencias que non tiñan nada que ver coa ciencia. Toda esta, digamos, revolución que se xenerou coa Ilustración no século XVIII deu a impresión que cando veu os comenzos do século XIX como movimento romántico, deu un paso atrás, porque como movimento romántico, aínda que o romanticismo é moi complexo, habería que matizarlo moito, pero, bueno, isto é algo que é tamén bastante frecuente na súa valoración. O romanticismo, de alguma maneira,
volveu outra vez ao pensamento máxico, os mundos exóticos, de alguma maneira, empezaron a poboar esta literatura, e, por exemplo, incluso na nosa Rosalía, que é algo que non está aínda moi ben estudado, o mundo dos espectros, ese mundo imaginario, que, por exemplo, recreaba tamén Hoffmann, que era un dos autores preferidos de Rosalía, tamén, algunha das súas novelas, ese mundo imaginario entraba como un protagonista. Por lo tanto, daba a impresión que co romanticismo dábamos un paso atrás. Pero a historia seguiu o seu camiño, veo o positivismo, e co positivismo, de novo, a ciencia, a técnica, intentou reafirmar o seu papel na sociedade e nos costumes. E incluso pasouse en algúns aspectos, porque o positivismo chegou a ser definido como unha religión da ciencia, e, por lo tanto, a ciencia entraba noutros dominios que, en principio, non lle comprían. En este sentido, tamén me interesa destacar que os galegos tivemos tamén en España grandes divulgadores, grandes loitadores a favor dun pensamento crítico. Estou pensando na Pardo Bazán, en Rodríguez Mourelo, en Carracido, que foron figuras singulares e de primeiro orden nesta loita a prol do pensamento crítico en España. Na actualidade xa neste século, evidentemente dá a impresión que toda esta proxección cara á sociedade, cara ao mundo popular da ciencia, está dando pasos de xigante. Non bastaría máis que falar da xeneración de Sagan, de Hawking, de Gould, etc., dos grandes divulgadores da ciencia, para ver que, efectivamente, foron quen de facer chegar temas, en certa maneira, difíciles ao mundo dos xornais e do mundo dos xornais o coñecemento popular. Pero, de todas maneiras, tamén habería que valorar en que medida esta ciencia chega á xente. Como chega? Que é o que se valora? Que é o que se lle dá máis importancia? Porque un análisis detallados parece que nos están sinalando que moitos dos aspectos que lle interesa ao común dos mortais é a ciencia como espectáculo. E a ciencia como espectáculo é só unha das partes, quizáis a menos interesante, a menos creadora do que é o movimento e o pensamento científico. Entón, o que nos importa aquí é recuperar eses aspectos do racionamento científico, do pensamento crítico, para que a sociedade, de alguma maneira, camiñe con pasos máis seguros. Pero neste camiñar, que estamos todos de acordo que é absolutamente necesario, e o que vimos discutir aquí é os pros e contras, e sobre todo como podemos chegar cara a él, a mí gustaríame alertar de dous perigos que nos poden levar a insistir demasiado na racionalización, nese pensamento racional que se funda na razón. Por unha parte, o que se deu en chamar a terceira cultura, unha cultura baseada fundamentalmente na ciencia, que é a de Brockman, por exemplo, que é unha forma dun novo neopositivismo, e, sobre todo, que cando falamos, cando intentamos transmitir esta ciencia, estes novos xeitos de entender a vida e o noso ambiente, traballamos a partir do que se deu en chamar o modelo do déficit. O modelo do déficit parte dunha visión moi simplista da sociedade. Por unha banda temos os críticos, os racionalistas, os científicos, os que temos as ferramentas axeitadas para interpretar a sociedade, e por outra parte temos os que non teñen isto, polo tanto, estamos nese modelo de déficit. Entón, o camiño é só un camiño dunha dirección. Desde os que sabemos, os que coñecemos, aos que non saben nin coñecen. E isto tamén ten os seus problemas, porque o mundo da ciencia non é un mundo tan puro, non é un mundo tan perfecto, como para que poidamos aillalo das influencias da sociedade. A ciencia todos sabemos, os científicos todos sabemos que están determinados ou por lo menos condicionados por cuestións de tipo ideolóxico, por cuestións de tipo social, e, sobre todo, por cuestións de tipo económico. Por lo tanto, hai un movimento de retorno da sociedade, esa sociedade máis ou menos que entendemos como pouco racionalista ou pouco crítica, de cara ao mundo da ciencia. E, por lo tanto, habería que, de alguma maneira,
entender que a ciencia tamén debe ser algo que este aberto e receptora dese mundo que tratamos de colonizar, que tratamos de evangelizar de alguma maneira co pensamento crítico ben asentado. Por lo tanto, e con isto xa remato, creo que é claro, son dúas ideas simplemente, creo que é clarísimo que necesitamos o pensamento crítico, temos que dar todos os pasos necesarios cara a él, e, por lo tanto, este é unha peza máis dentro deste camiñar, pero tamén habría que resaltar que non toda a sabiduría, non falo de saber, sino falo de sabiduría, está na ciencia. Bueno, moitas gracias e boa xornada. Bo día. Ben, pois moitas grazas ao profesor Francisco Díaz Fierros e tamén a toda a Comisión de Ciencia, Natureza e Sociedade, non, daquele presidente que é a que organiza isto, dentro pois desta idea de que, por unha banda, de que se considere que tamén a cultura científica é parte da cultura galega e el citou pois a persoas como Feixóo, que, por certo, o profesor Plantán, que vai falar a última hora da mañán, precisamente estaba lendo, comprou nunha librería de vello estes días en Santiago un dos libros de Feixóo e é o que estaba lendo estes días. E entón, pois, quero dicir, por unha banda, esa cultura científica forma parte da nosa cultura, e por outra banda, pois que se entenda que as ciencias forman parte dese aprender a pensar, a pesar de que, como sabedes, ás veces hai pois visións moi parciais, non? De que tal materia ou tal outra, non? Se a filosofía, se as humanidades e tal son o único que ensina a pensar, todo ensina a pensar, pero tamén as ciencias. E entón agora xa vamos dar comezo ás xornadas coa intervención de Conchita Márquez.